Atopámonos en Venecia, cidade da auga e da ópera por excelencia. Que nos deparará esta cidade? Comezamos! ¿Cómo era el orden entonces? Lo del propio del país, punto. Afinamos. Vale, sí, me dice que sí. Dos veces. Unsure of something near the plane. Detected incident notified by the engine En efecto, aterramos en Venecia. Pois despois dunha noite dormindo no aeroporto, o grupo fragmentado, dúas persoas en Dijon esperando para poder vir, nós, por fin, estamos en Venecia. Bienvenuti. Venecia atópase no noroeste de Italia, no mar Adriático. Berce da ópera, da impresión de partituras e de grandes virtuosos do violín, a cidade está construída sobre un arquipélago de 118 illas unidas entre sí por 455 pontes. Pero onde se atopan as nosas compañeiras Ana e Elena? Seguen por Centro Europa? Hola, estamos en Dijon. Hemos dormido aquí, hemos pasado aquí la noche porque ayer, debido a los retrasos en los trenes en Francia, perdimos el tren a Venecia. Con lo cual está todo el grupo ya en Venecia, que han viajado en avión, excepto Ana y yo, que no llegaremos hasta mañana por la mañana. A ópera é a forma musical propia de Italia. Con orixe no século XVI, esta tradición desenvolveuse en Nápoles e Venecia, con compositores como Monteverdi, Scarlatti, Rossini ou Verdi. Estamos aquí ante esta tremenda iglesia de Santa María dei Frari, espero pronunciarlo máis ou menos ben, que aparte de obras de, entre outros, Tiziano, ten no seu interior os restos de Monteverdi. Monteverdi foi un dos grandes compositores da historia da música e, entre outras cousas, foi o que levou a cabo un pouco a transición entre o Renacemento e o Barroco, entre outros grandes celebridades, e a unha das personalidades máis importantes da Escola Veneciana de Música. E iso que vedes ali ao fondo é o Gran Canal. Que casas máis chulas, Quen tivese unha. Os canais de Venecia compoñen un grande entramado que parte do Gran Canal, gran vía por onde discorren multitude de embarcacións. As máis coñecidas son as famosas góndolas italianas. Os fago aquí un alto para presentarvos ao meu amigo, aquí o representante dos Carnavais de Venecia, que son moi representativos da cidade e son moi coñecidas as máscaras típicas venecianas e hai un montón de talleres en toda a cidade para a súa fabricación e incluso é bastante popular que veñas e fagas a tua propia decoración. O Carnaval de Venecia xorde como a tradición no século XIII, cando a nobreza europea se disfrazaba para mesturarse co pobo. Como a curiosidade, precisamente pola ópera Un baile de máscaras, o compositor Verdi tivo problemas coa censura antes da unificación italiana. Pois coméntanos que aquí nesta praza na que nos atopamos agora mesmo rodouse unha parte da terceira película de Indiana Jones. Sí, foi xusto dentro da iglesia que están a buscar as primeiras pistas para encontrar o Códice Calixtino e xustiño nesta iglesia que encontran no chan pois unha roseta e, bueno,
aí empeza todo e se queredes saber máis, pois xa vedes a película. Xustiño aquí, estamos nós, así que... E falando de filmes, non podemos esquecernos de Ennio Morricone, un gran compositor de bandas sonoras italiano, gañador de 2 premios Óscar. As súas composicións máis destacadas poñen música ás películas Da morte tiña un prezo, de 1965, A misión ou Cinema Paradiso. Estamos aquí a piques de cruzar o Gran Canal pola ponte da Academia, ao lado da Academia das Artes de Venecia. Este é unha das 4 pontes que cruzan o Gran Canal, así que hai pouquiñas. E vimos de estar dando un paseo polo Sestiere de Dorsoduro, que é moi bonito, e vamos cruzar agora para San Marcos, que é o máis antigo da cidade e tamén o máis señorial, a ver que tal está. Acompañadesme. Moitos instrumentos musicais italianos conservan a súa forma orixinal, incluso nos modelos fabricados na actualidade. A rexión de Calabria, xa por si soa, ten 30 instrumentos musicais tradicionais, como a zampoña italiana, similar á gaita galega. Imos facer un alto moi interesante para ver o que agocha esta igrexa. Como podedes ver, ten unha colección moi exquisita de instrumentos da época de Vivaldi, na que podemos ver fídulas, violíns da época, os seus arcos, oboes, frautas, unha delicia. Como vedes, a música universal. Quen iba a decir que íbamos a contar un pariente da zanfona aquí, en pleno Venecia? A música clásica en Venecia foi tamén un referente para compositores do resto de Europa. O alemán Richard Wagner viviu os seus últimos anos de vida nesta urbe e Gustav Mahler, a través do relato Morte en Venecia e o filme co mesmo nome, quedou completamente vinculado a esta cidade. Bueno, como Venecia todo auga non podíamos deixar pasar de coller un vaporeto, e lo imos. Quédanos unha hora de viaxe para chegar á impresionante illa de Burano, a Illa dos Colores. Acompañádesnos. Burano é unha das illas do arquipélago da Laguna Veneziana. É coñecida polo encaixe de fío e polas súas casiñas de cores. Conta a lenda que os mariñeiros as pintaban así para poderen chegar ata elas os días de brétema. Bueno, finalmente xa chegamos a Burano. Como vedes é un pobo ben bonito. Que se pode decir máis que ver estas cores vívidas que se ven por todos lados? É a verdade que un pobo mariñeiro ben feitiño. Bueno, xa rematamos o día e que mellor facelo con esta bebida local que como era que se chamaba isto? Sprints ou sprints, algo así. Sí, algo así, imos probalo. Imos beber. Sí, ahora descansar ao hotel que temos merecido. Hai por vos. É por nós. Ala. Bos días. Día 2 en Venecia e eu con roupa prestada, pero en breves chegará o tren que, mira, de feito parece que chega por ali, vamos ver se ese, e xa poderei abrazar a miña maleta e as novas compañeras que pasaron onte o día en Dijon. E para curar as feridas do sono, da calor e da viaxe, que mellor que aproveitar uns minutiños para metérmonos na piscina, ensaiar e repoñer forzas antes de volver a Venecia. Xa que topamos aquí na Praza de San Marcos, que podedes ver, e ao meu fondo podedes ver a Catedral de Venecia e o seu campanario impresionante.
Bueno, así, se queredes unha curiosidade, comento vos que Italia era especial Venecia, era unha zona de mercaderes. Había unha lei que obrigaba a todo mercader que facía cartos a facer unha donación importante á catedral, por iso ten tanta riqueza e un estilo tan ecléctico. Seguimos? A Basílica de San Marcos conta coa peculiaridade de ter dous órganos ubicados en lados opostos. Por isto, os compositores víronse obrigados a desenvolver un estilo antifónico, no cal distintos grupos corais e instrumentais executaban as súas voces unidas polo son do órgano. A ponte de Rialto é a máis antiga das 4 pontes que cruzan o Gran Canal. A primeira construción realizouse no século XII e desde aquela a ponte sufriu 4 derrubamentos e 5 reconstrucións. Aquí atrás podedes ver a Ponte dos Suspiros, que comunica o Palacio Ducal co que era o Palacio da Inquisición, bueno, a cárcere da Inquisición, e chamase así porque os reos que eran condenados era a última vez que vían ao ceo e o mar, entón soltaban un suspiro ao pasar por esa ponte. E voltamos a Santa María dei Frari, onde, xunto a Monteverdi, faremos o noso concerto veneciano. Tocaremos pezas de Vivaldi, un dos principais virtuosos do violín que viviron en Venecia. E así vos deixamos, saboreando as últimas imaxes e sons de Venecia. Próximo destino, Viena, capital europea da música clásica, dos valses, de Sisi Emperatriz, da Percepción e de Mozart. En Austria nos espera. Non vos lo perdades.